Un paso adiante e outro atrás caliza, e a té dos teus sonos non se move. A esperanza nos teus ollos se esterguiza, aran os bois e chove. Un bruar de navíos moi lonxano se estrolla o sono mol como unha uva, pero ti envolves pensaba. Buenas noches, gracias a todos por estar aquí. Como se cumplían o aniversario, o 25 aniversario da morte de Díaz Castro, lembrei-me estes días de unha anécdota que me contaron del, cando estaba no hospital, os últimos días da súa vida. Ele tiña problemas respiratorios, entón, cando iban a visitalo, pois, decían que acercase o oxígeno, non? Non sei, a mascarilla, non sei o que. E un amigo seu que estaba ali, pois, cada vez que lle acercaba este oxígeno, daba gracias, hombre, moitas gracias, decía outro. Pero, hombre, non me digas as gracias, porque isto faise polo enemigo máis grande que teñas, pois, por onde estou unha cousa que me chama moito a atención, que é moi importante, isto é moi importante, o aire é moi importante. Realmente sí que é moi importante, nós non reparamos nunca nesas cousas. É un pouco o mesmo que a poesía de Díaz Castro, que repara sempre no invisible, pero no esencial, que realmente importa. Entón eu, saltando un pouco o protocolo, quería ler un poema de Pablo Neruda que se chama Oda al aire, que é un poema que ademais enlaza un pouco tamén coa propia creación poética dos dous. Son dos poetas en apariencia moi distanciados, pero que teñen un pouso como moi humano, moi humano. O pouso de Neruda, un pouso humano moi patente, como ides comprobar, e de Díaz Castro moi latente, porque ele estaba noutro nivel na súa poesía, ese camiño cara á abstracción, vamos a decirlo así. Pois atopáronse realmente, son dous poemas, ademais, a obra de Díaz Castro Nimbos, este escrito por Neruda, que coinciden case no tempo da morte. Non vou ler o poema inteiro, é só un fragmento de Pablo Neruda, Oda al aire. Yo soy el poeta, hijo de pobres, hermano carnal de los pobres, de todos, de mi patria y de las otras, de los pobres que viven junto al río, y de los que en la altura de la vertical cordillera pican piedra, clavan tablas, cosen ropa, cortan leña, muelen tierra. Por eso yo quiero que respiren, tú eres lo único que tienen, por eso eres transparente, para que vean lo que vendrá mañana, por eso existes ahí. Agora vou ler dous. Dous que son, xa teñen os seus anos. Un ten moitos anos, menos anos, non é actual. O primeiro titúlase Esfinge. Obrigaron a viaxar para aprender outras culturas, para aprender unha patria incerta. Urxía deseñar un animal que non caminase cerrado do revés polo voluptuoso espazo do mundo. Dun extenso catálogo de imposturas elixín ao azar. Moderar as actitudes, equiparar o coñecemento e xuizo, atenuar a violencia denominando o temperamento. Tras sucesivos cativerios obtiven estatus de home, un laude, diríase, grosso modo, vulgaridade, atonía, circunspección. Calquera destes días a esfinxe convocarame para ser feliz. E o segundo... O segundo titúlase Blues. O meu vello coche e eu, que aínda me considero novo, temos case a mesma idade. Hoxe fixemos kilómetros xuntos. Unha cousa veu estrelarse contra o cristal, pedra, paxado, a náusea da liberdade. Somos as máquinas nun esforzo continuo e perenne, fuxir deste inframundo. Moitas gracias e a ver se dentro de 25 anos nos volvemos a topar aquí.